Era visto. O soño da miña vida. Pois probad este viño a ver que vos parece. Non está mal. Bebes. Pois é un Castilla que modifiquei. Unha parte de caña para darlle corpo, 5 partes de auga para que non resulte demasiado forte ao ser trajado pola jolla. Quedouche moi peculiar, intenso e cabezón, con unha cor turbia moi interesante. Que son moitos anos traballando nos meus propios caldos. Quizáis demasiados anos. Como que quizáis demasiados anos? Que quer dicir? Porque levo unha temporada pensando en cambiar de rumo a miña vida. Levo metido nesta taberna desde que tiño 8 anos. Non tiven tempo nunca a dedicarlle tempo aos meus hobbies e as miñas aficións. Non sabía eu que tiveses hobbies. Teño moitos hobbies. Di un. Por exemplo, cousa que máis me apasiona na vida é poder estar na horta, cos pés metidos nun caldeiro de auga quente, ca escopeta de balís tirándolle tiros aos gorrios. Eso sería a felicidade absoluta, entende? A verdade é que hai xente que é feliz con ben pouco. Pois case nunca o podo facer, porque a hostelería é un negocio moi escravo. Mira, traspasaba o local de moi boa gana se atopara algún imbécil que o quixera. Allí? Pois acábolo de topar. Ese imbécil está aquí. Falo de mí, payaso. Canto pides polo traspaso? Pido unha burrada de cartos, algo desorbitado. Bueno, pero os cartos non son nada cando un pode realizar o soño da súa vida. Ai, non me lo dixen. O soño da miña vida, aparte de pasar unha noite con Bárbara Rey, é ser taberneiro. Que contento se van poñer Elvira e Kevin cando yo conte. Familia, teño algo moi importante que comunicarvos. Papá vai deixar de ser empregado para converterse nun empresario de éxito. En que sector? Sector terciario. Mais especificamente? Servizos, ramo hostelería. Pero en que especialidade? Alto standing, negocio franquiciable... Negocio familiar. Interesante. Oi, queredes deixar de dicir parvadas e explicarme dunha vez de que estades a falar? Tranquila. Elvira, vou coller o traspaso do Puscas. Imos ter unha taberna. Nin morta che deixou a ti ter unha taberna. Nin morta, dixen. Pero ves, Elviriña, é o soño da miña vida, tens que entendelo. Pero se o soño da tua vida era sair nunha película de Chuck Norris. Non, ese era o segundo soño da miña vida. O primeiro sempre foi ser taberneiro. Que non, Moncho, que non e que non. Pero a ver, cariño, penso ben, ti visualizo, ti facendo os callos, eu na barra e Kevin atendendo as mesas. Unha familia estruturada, feliz. Ainda mo pos peor, Moncho. Nin quero cociñar para borrachos, nin quero que o meu neno se pase o día metido nunha taberna. Muller, é a única oportunidade que ten a criatura de aprender un oficio. Que non. Ser os nosos propios xefes, non depender de ninguén, prosperar na vida, ansias de progreso. Moncho, tesme aburrida, de verdade cho digo, Son as 5 da mañán, pero é que non entendes que non che vou dar permiso, Pois non vou parar ata que cambies de opinión, E sabes que non vou parar ata que me digas que sí. Este é miña. Elvira, non insisto máis. Se dis que non, non insisto máis. Pero como non abra a boca, vou entender que é un sí. Dou a calada por resposta afirmativa. Grazas, amigo meu. Non te vas a arrepentir. Marchando unha taberna. Elvira está ilusionadísima. Non costou nada convencela. Así que veña, agora todo pa diante. Que, pechamos o trato? Home, Moncho, por mí perfecto, pero gustaríame saber se tes os cartos para o traspaso. Xa sabía eu que esquecía algo importante. Pois, se son sincero, non pensara nese tema, non lle dei importancia. Tes os cartos ou non? Home, pois mira, entre os aforros, o crédito, a hipotecar a finca, un aval, non os teño. Era visto. Lá vai. A miña ilusión de botar o día a tiros cos gorrios. A ver, un segundo. Que non está todo perdido. Moncho, ti por que queres entrar no negocio da hostelería?
Pois para vivir a tope a vida do taberneiro. Enténdese? Botarlle serrín ao chan, rebaixar o viño con auga, ver os partidos desde detrás da barra. Entende? É unha fantasía vital. É dicir, que te implicarías na parte laboral, no traballo, non? Correcto. Pois entón, asunto resolto. Só che falta atopar un socio capitalista que poña os cartos para o traspaso. Home, en Lameiro, quitando a don Anselmo e o Chino Yun, non hai ninguén que teña un can. O Chino Yun non xo recomendo porque che vai impoñer a súa mentalidade asiática e non che beso a ti repartindo rollitos de primavera nin estrenando bar con farolillos de papel. O único don Anselmo, pero vai estar fodido, porque non creo que o tipo queira facer unha sociedade con morto de fame como a ti, eh? Pero que dis, papá? Don Anselmo come da miña man. Entende? Que sabe a confianza que ten o seu amigo en min. Lino, hoxe á tarde ves comigo á casa e axúdame a convencelo. Eu, por qué? Como por qué? Foches tío que me metiche na idea do socio capitalista e agora tesme que devolver o favor. Claro, Lino, ten lógica, non? Co apoio de Lino e presentando a idea dun xeito conciso e claro, non hai problema ningún. Agora só preciso crear un ambiente confortable e distendido para que don Anselmo se sinta receptivo, cómodo. Ai. Ai. Moncho, por favor, cuidado. Oes, limar os callos dos pés non é un traballo bruto. É unha cousa delicada que hai que facer con cariño, con paciencia. E ti non es nada curioso. Que tanta razón ten, don Anselmo. E mire que eu intento facelo ben, pero vexe que non me chamou Dios polo camiño do callista. Eu para o que sirvo é para levar un bar. Ter un bar é o soño da miña vida. Poñer viños, poñer tapas, botar os borrachos a pau. É un sector que coñezo perfectamente, como a palma da man, desde os 12 anos, que foi no tempo no que me empezou a gustar o viño. E sabe que bar están traspasando, don Anselmo? O Puscas. Mire vostede que casualidades ten a vida, Así é todo. Estou pensando que igual a vostede lle interesa entrar no negocio como socio capitalista. Non me interesa. A ver, pense o ben, don Anselmo, pense o ben, tranquilo, eu xa estou vendo. Eu na barra. Kelly atendendo as mesas. Elvira na cociña, negocio redondo. Moncho, déixate de fantasías. Xa teño bastante con aguantarte a ti como para ter que aturar a lecha da tua muller e manter inútil do teu fillo. Non, déixate de quimeras, Moncho. E vai os pés, os pés. De ti algo. Don Anselmo, aí na parte do meñique había que mirar de pasarle un pouco máis a lima. Iso pensa, o Moncho anda ao céu. Moncho, a lima, o meñique. Meñique. Ai, faise de rebajar, pero está no bote, dígolo eu. Non, Pero don Anselmo. que non, Pan comido, xa veredes. que non, Moncho, non, que non me interesa. Por favor, no, pero non insistas. Faste antipático, non sexas pedichón, non. Pero non, sempre un, pero por favor. Está a esto de dicir que sí. Non, e 1000 veces non. Pero vamos a ver, a ti como hai que dicirse as cousas? Non. Ala, Moncho, anímate, que non é a fin do mundo. Sí, mira, sí. Toda a miña vida estaba encamiñada a realizar un soño que levo no corazón desde pequeno. Poñer viños na miña propia taberna. Eu non teño ansia por vivir, nin teño nada. Aparta de aí, miseria. Moncho, estiven estudando a túa proposta. E tendo en conta que en tempos de crise o único negocio seguro nun país edipsómano como este é montar un bar para quitarlle os cartos aos meodos, estou disposto a meter cartos no traspaso do Puscas. Socios? Que vos dixe? Eu nunca perdín a esperanza. Agora só me queda pechar uns flecos con Puscas e a vivir a vida loca do taberneiro. Que maravilla, É que se ve o mundo de outra forma desde aquí, macho. Xa me está tardando ir ao notario a asinar os papéis. Moncho, non é por ofender, pero ti sabes levar un bar? Eu penso que sí, malo será, non? Se me podes contar algo, non? Falarme un pouco da rutina, da túa experiencia, así para ir collendo xeito. Xa me si, toma nota. Toma, primeiro trapo. Pon o ombro. Aí. A rutina é a seguinte.
Abrimos ás 6 da mañá, porque veñen a almorzar os camioneros, un chispazo de caña. Ás 8, chegan os traballadores do polígono industrial, que o que toman é maioritariamente café con gotas. Ás 11 chegan os funcionarios. Aí xa é café, croissant, tapa de tortilla e partida de tute, botan xa hasta unha niña. A sobre esa hora tamén veñen os rapaces da escola. Aí, fanta e porro. Os porros xa os traen. Despois ven tamén o que é a coñecida hora dos viños ou hora do vermú, que ven rematando máis ou menos sobre as 2:30, 3. E aí é cando paramos para comer. No, aí paramos para a comida, para servir as comidas. Comidas, menú do día, unhas compiñas, os cafés e todo eso. E despois paramos para comer. No, despois pasamos dunha fregona ao bar porque en nada chegan charvellas. Cafés, infusiones, manzanillas, e tés e caralladas desas. Entón, por fin, paramos para comer. No, despois xa ven a hora forte. É o que se chama unha das horas potentes do día, que é a hora dos viños. E normalmente, eso da 1:30, estou botando a Manolo da Baiuca, que é o último borracho que me queda no bar. E aí é cando por fin paramos para comer. Non, aí empezamos a preparar o día seguinte. Limpamos, fregamos, aseamos os váteres e pasamos o chan. E botamos o serrín, pero do normal, porque o de olor a eucalipto, ese solo é para cando hai vomitones. E despois, pois, facemos os callos, facemos a caixa e adulteramos o viño. E a iso das 3 da mañá, pois rematamos. E aí pararemos para comer, non? Non, porque a verdade é que xa non ter fame. Levas todo o día comendo patacas fritas e cacahuetes e non ter fame ningún. Aí eu o que fago é sacar a colchoneta e botar para dormir. Pero, dime unha cousa, Pusquiñas, ti isto ganarás algo, non? Sacarás cartos. A verdade é que non, porque entre impostos e imprevistos, pois a verdade é que quedas a pré. Pero tampouco che fan falta os cartos, porque como non tes vida para gastalos, non che acordas. Bueno, pois habrá que ir ao notario, non, Moncho? Moncho, onde vai, Moncho? Creo que se botou a tarde. Pois eso que só lle contei o que é bo deste negocio. Porque ainda non lle expliquei como hai que facer para desfacerse dos cadáveres. Dios. A Viagra. Moncho, quero falar contigo. Verás, podo facerche unha confidencia. As que fagan falta, don Anselmo. Escoita, eu non sei se é debido ao estrés ou a outra cousa. O caso é que, dun tempo a esta parte, sinto que xa non son o mesmo. Que xa non rindo. Don Anselmo, non diga iso. Eu non estou de acordo, Vostede segue sendo un tigre nos negocios. Ainda falta o día en que se lle escapa a vostede un patacón das contas, Grazas, pero non estaba falando do meu rendemento como director desta empresa, senón de cousas máis íntimas. Comportamento sexual, Moncho. Aí eu aí ten que perdoar, pero aí faltame información para poder opinar. Verás, escoita, eu vou falar dunhas pastillas que din que funcionan milagrosamente. Parece ser que levan dibuixada aquí unha especie de V. Ti escoitaches falar delas? Escoitei. A popular Viagra. Pero para esas pastillas sei que lle vai falta a receita do doutor, Ai, quería chegar eu. Verás, vouche pedir un favor e non me podes dicir que non. Vas ir ao médico e vas dicir que últimamente xa non te traballa ben a ferramenta. Entón pides que che receite unha desas pastillas. Perdón, Anselmo, a min traballa a ferramenta de maravilla, a todo gas. Mete medo. Vaya vostede e xa lle conta a vostede a súa problemática. Eu? Que vaya eu ao médico. Eu, don Anselmo, o playboy de Lameiro, explicándolle un doutor a miña minusvalía sexual. Quitas mal da cabeza, non, basta. Non me pode pedir eso, Anselmo, por favor. Tens razón, Moncho. Non xo podo pedir. Estou te ordenando, vas e listo. E alá fun eu, a don Ramón, o meu médico. Pero non me receitou a Viagra, non, porque segundo el, o meu problema non era daqui, era daqui.
Recomendoume que lle comprase a Elvira lencería sexy e máis algún disco de música romántica. Pero imaginades que lle chegue ao don Anselmo cun picardías e ca discografía completa de José Vélez. Mátame. Don Anselmo que quere son esas pastillas que traen a V debuxada, home. Pero de onde as quito eu? Eu teño desas. Como que ti tes desas? Sí, todos os días tomo unha. Pero que carallo tomas ti esa merda? Para render máis. Hasta que carallo queres ti render máis, home? Se aos teus anos, o problema é que non é que a maquinaria non funcione, é que funciona demais, pásase de orgulloso e hai que frear. Papá, eso será para os máis listos, pero a mí me falta vitaminas. Vitaminas? Teñen unha V de vitaminas, papá. Non teñen unha B, senón sería B de burro. E a mí eso non me vai fácil. Vamos a ver. Poida que o problema de don Anselmo sexa tamén máis daqui que daqui, como dixo o médico. Así que lle vou levar as vitaminas do Kevin e voulle dicir que son as pastillas que me pediu. Quen sabe? Se cadra engana o cerebro e a locomotora traballalle como nunca. Estás seguro de que isto é así? Sí, home, sí. Son as pastillas que me dou o médico. Por que ven así, con etiqueta escrita a man, en un frasco, e non na caixa no envase que manda o fabricante? Porque isto é o que se chama o genérico. Agora na Seguridade Social botáronse este tipo de produtos para forrar. Pero funcionan igual que os de marca, E ten que ter unha etiqueta con tantas faltas de ortografía. Ai, como se nota que vostede vai pola privada, carallo. Agora na pública non hai cartos para nada. Meten a xente sin preparar, xente precaria. Entende? Isto funciona como se fora de primeira, Mas che vale, Moncho. Mas che vale. E carallo se me valeu. Bueno, Moncho, esas pastillas son unha auténtica maravilla. E non sabe, eu sou impresionada que quedou a dama. Un consello de mí. Deberíades probadas. Por favor, saque de aí. A min falta non me fan, que eu funciono perfectamente. Eu no aspecto sexual son como un touro bravo. Pois anda que eu... Nada, non me meto como que irades. En fin, marcho que teño unha cita. Pobre diablo. Busca, pome outro que vou mexar. Lo mismo, Lina. Moño, onde conseguiche as pastillas esas? Digamos que teño contactos co mundo da farmacopea. Igual me podes conseguir a min un bote como o de Don Anselmo. Que dixo? Non dixeches que ti eras como un touro bravo que non tiña falta delas? Xa sei, home, pero foi para disimular. Todo o mundo pensa que eu son o semental de Lameiro. Cuidado, que eu son. Que levo unha temporada que estou así como estresado e que non estou rendindo ben a tope, non? Vamos a ver, que canto queres por un bote? Coitastes? Quéreme comprar pastillas. Home, baratas non son, pero por ser para ti, prezo de amigo, 50 euros. 50 euros barato non é, pero se funcionan como di Don Anselmo, non son cartos, Joder, home, pero fíaste de mí ou non? Mañá trae o chobote. Sí, pero, e mira unha cousa, por favor, que non se entere Lino. 50 euros por 12 pirulas das vitaminas de Kevin. E a demanda en ascenso. Pero que queden tenemos. Ni unha palabra o puscas. Pero a ver, Lino, ti non dixeches que non te interesaba o tema das pastillas? Home, Moncho, son carteiro. Ti xa sabes o que se di dos carteiros, non? Non sei, non. Pois que somos superdotados sexuais, entendes? E non vou ser eu que vou te meto por terra. Así que ti consigues máis pastillas. A ver se podo. A ver se podo porque hai moita demanda e os prezos están disparados. Pago que sexa. A ver que podo facer. Gregorio do lavado en graxe, Paco Pirolas, Alfredo Quiosqueiro, ata o Chino Yun, Estoume forrando a base de vender vitaminas de Kevin, E o mellor de todo, os clientes satisfeitos. Din que se converteron nuns atletas sexuais. Algúns porque o queren de verdade e outros por non levar a contraria. Así é todo como traballan as cabezas. Que sí, Emilio, sí, tranquilo, home, tranquilo. Mañá te las pastillas. Sí, o malo é que hai moita demanda e os prezos, xa sabes. Ai, sí? Bueno, pois logo vai ao médico e pídelle ti a receita, home, que carallo. Ai, dache vergonza, normal.
Dalles vergonza ir ao médico, sí. Pero despois encárganlle alegremente as pastillas a calquera indocumentado como a min. É o máis curioso, é probalas e van por aí contando ben que lles vai coa Viagra. Que sí, Emilio, sí, sen problemas, home. Ata mañá. Moncho, que? É certo iso que din que andas vendendo pastillas por aí á xente? A ver, Elviriña, non é o que pensas, Non é o que pensas, é un sobresoldo que estou aí sacándome, pero eu non son un camello, O que eu vendo non é nin droga, nin lle fai mal a ninguén. Xa sei que non lle fai mal a ninguén, ben, non sei. E logo, ao contrario, a xente di que lle solucionaches a vida sexual, están todos encantados. E logo, porque estás tan cabreada? Porque estou tan cabreada. Porque non podo entender como podes ser tan egoísta. Venderlles aos demais e non gardas nada para nós. Agora mesmo tomas unha pastilla desas. Agárdote no cuarto. Imos ver se produce un efecto ese que din. Eu tomei a vitamina, sí. A que queredes que vos diga? Fixen unha faena regular, como sempre, na miña línea. Pero non me dixades por qué. Elvira sentíase como se vixe os fuegos do apóstol, meu. O que tal fai a suxestión mental. Ai, Moncho. Ai, esta outra dimensión do sexo. Nada que ver co de antes. Non vai parar. De agora en diante sempre coa pastilla, Sí, como te digas, cariño. Pero mira unha cousa. Isto a ti non che fará mal. Porque dis que hai que tomala con receita médica. Pero esas eran as pastillas da anterior xeración. Estas que vendo eu non teñen defectos secundarios. Non sabes canto me alegro. Elvira feliz, os veciños felices e eu encantado coa venda ilegal de fármacos que no fondo non é tal. As cousas non podían ir a mellor. Pero a peor sí, carallo. Canto tempo levas tomando as pastillas, desgraciado? Non sei, un mes. Un mes, tío, un mes. Sí, é para ter máis forza e máis vitalidade. Como que máis vitalidade? Isto é para as mamás e para os papás que se caen, non para os nenos. Pois no colixio tomámolas todas. Todo! Porco, desgraciado, vaite para o teu cuarto inmediatamente. Non entendo nada, mamá. Ai. Por favor. Que pasou, muller? Que pasou? Acabaronse as pastillas, Moncho. Acabaronse as pastillas. O noso Kevin está enganchado. Pero como que enganchado? Totalmente, toma sen control. Acabouse a Viagra, Pode que para nós sexa bo, pero estamos acabando ca xuventude de Lameiro. Non vamos estar acabando coa xuventude da mesma, muller. Moncho, non lle deas máis voltas. Non pode ser. Non pode ser. E digoche unha cousa. Podes botar de menos. Non é o que ti pensas, É así, amigos. Rematou a miña carreira de vendedor clandestino de fármacos que non foi tal. Lástima, porque por moi ilegal e fraudulento que fose o asunto, fixen feliz a moita xente. E gañei cartos ainda por riba. Ai, así é a vida, amigos. A quen quere matar? Hai de todos os sitios. Alemáns, holandeses, belgas, todo xente de países cálidos de Europa, Europa do Sur, xente seria. Pasa, desgraciado, pasa! Vou che dar eu aquí arrancar farolas. Vivimos 12 nun pequeno cuarto. Perdón, as patacas. Patatas. Di que poñamos la tele que teñen un sospeitoso. A ver. Criatura. Está de ser de Rumanía. A ver, levanta. Eu pensei que me ia coser a navalladas. Bueno, así é todo, agradezolle que non fose polo cuartelillo. Ya, que maneira de chapodar, Es que pasan moita necesidade na súa casa. Tona, tona. Tona, nata, nata. Parades dos peregrinos, non? Ui! Se, por exemplo, eles ofrecenche 20.000 euros, ti tes que pedir 100.000.
Tanto nos saltamos. Xuraría que me estaba chamando don Anselmo. Serán supositorios meus. Suposición. Poncho, pódese saber que estás facendo? A ver se coloco aquí este tubo no seu sitio. Outra vez,